José Antonio Dono, alcalde da Estrada, visitou esta mañá as obras das escolas unitarias de Cora e Aguións, incluídas no Fondo Estatal de Investimento Local. José Antonio Dono, alcalde da Estrada, visitou hoxe as obras de remodelación das escolas unitarias de Cora e Aguións. Na primeira delas, a actuación consistiu no levantamento da cuberta e actuacións de illamento fronte á humidade. Na escola de Aguións, a actuación foi moi profunda, dado o estado próximo á ruína que presentaba. Así, leváronse a cabo tarefas de consolidado, a instalación de cubertas e tellado, a reposición de carpintería interior e exterior, obras de accesibilidade para minusválidos e saneamentos. No interior instaláronse un novo solado e illamento térmico nas paredes. Os novos baños son accesibles para minusválidos. Na parte exterior, as actuacións rematan con pintado e adecentado xeral. Estas actuacións enmárcanse dentro do Fondo Estatal de Investimento Local, nun proxecto para a recuperación das casas de Aguións, Cora e Olives, por un importe total de 140.687